Xa comenzaron os traballos de mellora na estrada Lugo P6508 na parroquia vilalbesa de Lanzós. O investimento da institución provincial para a rehabilitación desta vía de Vilate a Ribado nun tramo de case 3 km é de 60.000 euros. Os traballos iniciáronse no quilómetro 2 e inclúen a reapertura de cunetas, o saneo da esplanada, reparación de danos e a pavimentación. Está previsto que rematen no prazo dun mes. Esta é unha actuación importante para o concello chairego por ser unha das parroquias máis grandes de Vilalba, onde viven preto de 500 veciños e conta con diferentes puntos de interese como a Casa Escola de Lanzós, o Castro do Adro ou a Capela de San Andrés. A institución provincial ten en marcha 5 proxectos neste municipio chairego que se enmarcan no Plan de Mellora das Estradas Provinciais anunciado polo presidente. Neste 2025, a Deputación destina 27 millóns de euros, o 21% do seu orzamento, á conservación e mellora da súa rede viaria, a máis extensa de toda España.